Presidente, bo día a todas e a todos, bo día, conselleira. En primeiro lugar, quero anunciar que votaría a favor das tres emendas de devolución presentadas polos grupos da oposición, posto que considero que as razóns esgrimidas nos tres casos servirían xa dabondo para justificar a devolución do proxecto de lei ao Goberno. Pero que, ademais, o maior problema deste proxecto de lei é o mesmo que o defecto xeral que ten case todo o labor normativo do Partido Popular, que se manifesta normalmente na lei de orzamentos. Hai unha permanente ausencia dun proxecto estratégico para o país e para todos e cada un dos sectores productivos sobre os que se quere actuar. Pártese dunha diagnose falsa ou moi parcial dos sectores sobre os que se pretende actuar. E cando para situacións sangrantes, alarmantes e en límite se establecen liñas de acción, teñen tal cativo respaldo económico que resultan fume, propaganda e fogos de artificio. O proxecto de lei de mellora da estrutura agraria de Galicia non parte dunha diagnose sobre a situación do agro actualmente e das causas do devalo nos últimos decenios nos que o PP gobernou a Xunta con só dous breves respiros para o noso país. Moito menos falar da política agraria común que poñería rubios os tres partidos do réxime que avalaron e defenderon unha entrada no mercado común nunhas condicións ruinosas para o noso agro. Tiñan razón as labregas e os labregos cando berraban mercado común europeo ruína do pobo galego nas movilizacións dos anos 80-90. O mercado común supuxo entregar casi todo o monopolio dos alimentos ás multinacionais europeas. Dúcias de miles de explotacións agrarias desapareceron porque os labregos foron literalmente expulsados polas cotas lácteas. O abandono rural non caeu do ceo, nin fón froito do arrastre dunha industria ou un comercio puxantes como correron outras latitudes. O aumento dos incendios tampouco é consecuencia de ningunha maldición. O envellecemento da poboación do rural tampouco é unha maldición, nin é unha cuestión de azar. E sen sermos conscientes das causas que nos trouxeron ata aquí, ata esta situación de verdadeira emerxencia social, ecolóxica e económica no agro galego, dificilmente poderemos remediar nada. Insisto no que foi a liquidación do sector lácteo pola importancia cuantitativa e porque estamos a piques de ver agravada a súa situación da que queda deste sector. As políticas da Xunta orientáronse nos últimos 25 anos a ocultar a liquidación do sector lácteo e do agro, con políticas de modernización que non resultaron outra cousa que concentración da producción nun número reducido de explotacións, con base territorial insuficiente e cada vez máis dependentes da compra de alimentos para o gando. Ademais, tiveron que endebedarse ás explotacións gandeiras para mercar cota e agora síntense lóxicamente estafados e, en moitos casos, en risco de desaparición. As boas horas, mangas verdes, se diría, coa mellora da estrutura territorial agraria para moitas gandeiras e gandeiros. Primeiro, liquidaron as pequenas explotacións por non estar modernizadas e agora deixarán morrer as que se modernizaron seguindo as directrices do goberno do PP. No reparto das axudas directas e de desenvolvemento rural, contrariamente ao tono triunfalista do goberno da Xunta, hai feitos obxectivos preocupantes para Galiza. Galiza ven cobrando só o 3% das axudas directas da PAC que chegan a España, cando supomos ao redor do 6% da producción agraria e entre 8% e 9% das explotacións e do emprego agrario. Se no período anterior da PAC o Programa de Desenvolvemento Rural de Galicia contou con 1.500 millóns de euros, no novo período 2014-2020, segundo información da propia Xunta, vai haber 1.187 millóns de euros. Isto é 300 millóns de caída, un 21% menos. O 30 de marzo rematan as cotas do leite. Parece que o PP non sabe nada disto ou, polo menos, non fala nada do conto. Por parte dos produtores, sí se fixeron os deberes. Quédalles por resolver un problema que non depende deles, que é o acceso á terra para dispoñer dunha base territorial que lles permita diminuir a compra de pensos. Pero a realidade é que este feito muda case todo.
pon en risco as explotacións actuais que un goberno responsable tería que apoiar. Abre a oportunidade de recuperar pequenas explotacións que poden ser unha fonte de autoemprego para persoas expulsadas de outros sectores pola crise económica. Deste problema e destas oportunidades falaba, se hai un ano, o profesor do Departamento de Economía Aplicada da Universidade de Santiago de Compostela, Edelmiro López Iglesia, que decía: facer as explotacións menos dependentes da compra de alimentos para o gando e máis baseados na produción de forraxes suporía meterlle o dente ao problema da terra, o cal é imprescindible para o noso agro. É imprescindible tamén consolidar unha industria transformadora galega e organizar a relación na cadea productiva entre gandeiros, industrias e cadeas de distribución que hoxe rexen pola Lei da Selva. Trouxen a conta o sector lácteo, porque, como dixen o comenzo, é preciso pensar a mellora da estrutura territorial agraria de Galicia dentro dun plano estratégico para o agro e non facer unha lei para dar por mortas as concentracións parcelarias en marcha e tentar recadar fondos endurecendo o réxime sancionador. Se pensamos que o agro debe ser, en primeiro lugar, a principal fonte de alimentos para os nosos cidadáns, entón é cando cobra sentido falar de recuperar a superficie agraria útil, pero require, ademais, un sector agroindustrial galego e non un fiasco como a estafa de alimentos lácteos. En canto á industria leiteira, penso que non se fixeron os deberes. Hoxe temos un sector lácteo potente na producción, con explotacións que son viables a medio e a longo plazo na Unión Europea, pero temos unha industria láctea en Galicia enormemente débil e a de capital galego máis aínda. Galiza produce o 40% do leite do Estado. A industria láctea ubicada en Galiza non chega ao 10% en termos de emprego e valor engadido sobre o conxunto do Estado. E a de capital galego anda na terceira parte. É dicir, producindo 40% do leite do Estado, a industria de capital galego supón o 3% da estatal. E se non hai unha industria que complete a cadena productiva, o sector lácteo galego seguirá sendo vulnerable. Compren comercialización propia e de circuitos curtos. E todo o que é sabido, e vostedes, os do Partido Popular, ouviron aquí moitas máis veces sin escoitalo nunca. Cando o agrogalego volva a ser a principal fonte de alimentos, moitos dos perigos ecolóxicos como os incendios diminuirán. Recuperarase a poboación do rural e o comercio das vilas. Será un sector fundamental para a recuperación económica sostíbel. Para rematar, tinguíndome o texto do proxecto de lei, falta o máis importante que son os incentivos fiscais. Tamén cumpriría regular a protección dos dereitos dos propietarios das terras en dono, que en moitos casos son propiedade de inmigrantes ou fillos e netos de inmigrantes dos que o PP só se lembra cando chega a hora de recabar votos para as eleccións. E se non é posible localizar os propietarios, que esas terras pasen ás parroquias, pero isto deixámolo para as emendas parciais. Remato reiterando que votaré a favor das tres emendas de devolución presentada polos grupos da oposición, porque merece a pena un sector tan importante para o noso país, un sector tan importante para recuperar a dinámica, a poboación, a economía e o futuro do noso país, sobre todo no interior, sería importantísimo que retiraran este proxecto de lei e se abrira un diálogo entre todos os grupos, cos sectores e coa cidadanía para establecer unha lei agraria que realmente nos sirva para recuperar o noso agro, as nosas cotas leiteiras, a nosa producción e que vaya acompañado dun desarrollo agroalimentario que faga que Galiza sexa, por fin, unha potencia nun sector do que ten moito as posibilidades, se non fora por unhas políticas que a condenan á desaparición e a depender das multinacionais e dos pensos que temos que comprar fora. Por a nosa parte, nada máis, solo pedir ao Partido Popular que por unha vez pense no país e non pense nas súas eleccións políticas. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez.